tal, señoras e señores? Son as 6:28 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto! @Voltas co Prato. Aí temos penduradas case todas as receitas que imos subindo pouquiño a pouco. É que, bueno, a verdade é que están bastante boas. Sempre dicimos a mesma cousa. As receitas son cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio Mato, iba a dicir Begoña Vázquez. Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Pensei... No, pensei que Begoña evolucionara en ti, sabes? Que ahora ti era esa evolución de Begoña. Buenos días, como estás? Moi ben, moi ben. Sí, benvida de novo, eh? Moitas grazas. É un placer sempre terte aquí. A Xulio, que tal estás? Moi ben. Sí. Tamén esperando que me decías. Tamén é un placer terte aquí, xa sabes, sí. Chame, sí. Ademais, quero que saibades que despois deses 700 millóns de churrascos que me prometeu Xulio, este venres vai me pagar unha cea. Un aplauso para Xulio que me vai pagar unha cea. Moi ben. Bueno, hoxe temos, como estades vendo, un público moi especial que ven de Carballo e, ademais, a convidada tamén é super especial. A ver que nos trae a nosa queridísima Catuxa de Carballo. Ola, son Catuxa e veño de Carballo. Veño con todos os meus compañeiros do cole. Quero que os cociñeiros de A Voltas co Prato me fagan uns paninis con xamón, queixo, atún, orégano e salsa de tomate. E se hai algún dulce, moito mellor. Estou deseando probar os paninis de A Voltas co Prato. Seguramente os cociñeiros cociñan moi ben. Un saúdo para miña tía cociñeira. Chao. Un aplauso para Catuxa. Arriba! Y dale pan. Y dale pan. Ahí está. Bueno, señoras, señores, no Voltas co Prato, imos cociñar... Que faz, Xulio? Vime arriba. Veus arriba, por unha vez, viste? Veus arriba. Bueno, Catuxa que nos pedía paninis. Unha rapaza exixente aos seus 9 anos, porque además pedía moitas cousas, a ver se lle podes facer tamén un 12. Xuli, que vas facer? Paninis. Paninis. Panenos. Paninis, panenos. Xulio, sí, moi bo chiste. Moi bo. Paninis, panenos. Vale. Como van ser? Paninis, mira, con xamón cocido, queixo, unha salsiña que vamos a facer de tomate un poquinho natural, e despois vamos a facer dúas salsas. Moi ben. Vale, unha barbacoa express, con 3 ingredientes así, chuchuchu. Express, porque é rápida. Porque é rápido, claro. É rapidísimo. Claro, porque é café. E iso é para nenos, poden no comer Claro, os sí. nenos. Vale. E outra que é un poquinho máis ácida, porque casa moi ben, Ajá. o dulzor da barbacoa, que é unha tártara, pero vámonos a triturar tamén, para que non aparezcan os tropezones. A ver, a barbacoa, eu seguro que a Catuxa, que os cativos de Carballo e cativas que están aquí, vai gustar, pero a tártara, Xulia, é un pouco arriscada, eh? No. No. Xa verás como non. Ti crees que non? Bueno, non sei. Verémolo. Teño dúas nenas, e a pequena non quere ver a tártara diante. Por eso, verémolo. A ver que vai facer a nosa queridísima Lucía, que evolucionou de Begoña Vázquez. A ver, que vai Eu ser? vou facer 2 panins. Dous! 2. Non un dous! 2. Dous! Un doce e un salgado. Uau! Como quería Catuxa, ademais. Unha merienda salgada nutritiva para que os papis estén contentos e despois A larpeirada. unha sobremerenda larpeira para que os nenos tamén estén contentos. Bueno, saltou a noticia, Lucía quere gañar e a Xulia, ademais, vai ser bastante fácil coa salsa tártara. Sí, Veremos además, o que vai pasa. botar unha cousa que ven eu. Teño un ingrediente explosivo. Sí? Sí. Xa mo dirás despois. Estoupa de verdade. Digoche despois? Sí. Vale. A ver que lle voto despois o seu panini a nosa queridísima Lucía. Señoras, señores, facemos paninis doces e salgados no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, ímosalo. A ver. Bueno, é un tipo de bocadillo, sábelo, verdad? Sí, sei que é un tipo de bocata. Eu vou partir de un pan. Pero dun pan que sobrou a semana pasada está conxelado. Que faz con Está pan conxelado? congelado? Está conxelado. Entón, agora Que faz? vámonos- Que estamos en directo. Xulio. Que? Que estamos en directo. Está congelado. Galicia é terra de pan e traesme un pan congelado. Pois traigo pan conxelado e de supermercado. Porque Bueno, isto é un pan bueno. de emerxencia que temos todos na casa. Seguramente sempre todos teñamos un trociño desto conxelado. Non é emerxencia que estés ti aquí con isto. Eso sí que é unha emerxencia. No, mira, isto desconxela super rápido. E cando hai nenos sempre hai que ter pan na casa por si acaso. No, Por si acaso apetece con uns nenos paninis. é sempre, pero pan de supermercado. Mira, Lucía, necesito o micro que tes ali. Esto desconxelado a panini en 15 minutos. Que microondas? No microondas. Necesitamos desconxelalo. Podo
Lucía. Pa que? Vai Para descongelar. descongelar. Para descongelar. No, Que atención. necesitas este? Vai descongelar no A microondas ver, o va, pan. que o tempo corre, eh? Ala el, que lle dé, que lle dé? Dale, vamos, ábreme a porta, tío. Pasa. Xa empeza pedindo, xa empeza deste lado, Eu eh? estou alucinando. A ver que tal se ve desde aquí. Desde aquí nunca o vin, eh? Eu estou alucinando. Mira, Xulio Mato vai descongelar tres pan. trociños, mira. Un minuto. Un minuto. Un minuto que non lle vai facer ni falta porque este moi tal, e despois pa a plancha directamente. Xente da casa, de verdade, Espera, que isto está se vos sentides mal posto. fatal, se pensades que Xulio está facendo un sacrilexo gastronómico, 664-4834-9, chamade a voltas co prato, queremos saber, bueno, pois, que pensades do que está facendo Xulio Mato? E, sobre todo, facedes paninis, facedes bocatas, que bocata é o que máis vos gusta facer? Porque aí tamén abrimos un melón, ou que bocata lle gusta aos cativos e cativas da casa? A mí, por exemplo, sabedes que me facían moito. O de manteiga, Xulio, Con azúcar. Buah. O de manteiga con azúcar está boísimo. E, por certo, repartimos 50 euriños dunha vez, 50 outra, na voltas co prato da televisión dos paninis. Vamos con Lucía, a ver, que fai? Pitou! 30 segundos se lle deixou, eh? Pero foi rápido. Pitou. Está perfecto. Como está eso? Perfecto. Mira. Ah, pois sí que se descongelou, mira. Está descongelado Mira, e mira. crocante. E agora... Sí que E descongelou. agora... Vete Moi para ben. aquí, mira. E agora vete pa que? aquí. Iba Ahora con vámolo Lucía, abrir. pero é que de repente o panini pasou a estar interesante, de E Xulio. ahora vámolo a abrir. No. A ver. Xa é bastante que digas eso, eh? Sí. Mira, vámolo a abrir e vámolo untar con un poquinho de manteiga, vámolo marcar nesa plancha, vale? Vale, quer decir, ainda así segue sendo pan de supermercado. Vale. Sí. Non é de Pero panadería. temos... Ese é o reto, convertir isto en algo exquisito, vale? Pero importante, que vai levar dentro? Cal vai Mira. ser o recheo? Xambón. Queixo, xambón, dicen, xamón. Queixo, dúas salsas e unha salsiña de tomate caseira moi boa, xa verás. Vale? Xamón, queixo, Xambón. salsa de tomate. A ver, Xamón, queixo, salsa de tomate e dúas salsas. moi ben, tártara e barbacoa, vale. O bocata parece bastante sinxelo. Non é nada especial. No, aquí o especial van ser as salsas. No, xa verás. non é nada especial, porque para bocata especial xa está o de Lucía Vázquez. Imos con ela. A ver como... Mira como baila a xente, mira como baila Verde Carballo, mira como baila Verde Carballo. Aí está, a xente de Carballo. Va. Que masa levas, callo. Mira, claro, é que estamos a xoves, estamos a xos, mira a rapaza. Esa rapaza está a tope, Está a tope. Atentos, nenos e nenas, os que estades aquí tamén, fixádevos no que fai Lucía. Eu teño un bo pan. Mostra ese pan, por favor. Un bo pan. Dalle a volta, mira. Mira. fácil, Fresquiño, con bo pan, aceitoso, que fácil. chapata fresca. Boa cousa. Ela ten pique de pans, eu iba a dicir pique de pans, pero en realidad non é ningún pique. E tampouco lle vou sacar un pouco de miga. Claro, pero telo tan claro que é mellor o teu pan, non? Bueno, Que- clarísimo. Por que lle quitas a miga o miolo? Ah, porque vámonos rencher. Atención, truco de Lucía Vázquez. Mira, Vamos temos aquí, rencher quitándolle a miga. un oviño batido. Bueno, son dous. A mellor sobrannos. Nome. Ou non. Vamos Cara, a isto, ver. aí vai todo para dentro. Aí vai. Isto que se vai cociñar cando vai ao forno. Isto vai ao forno ahora. Ala, que pasada. Isto vai quedar estupendo. Imos botar ahora queixo. Queixo por riba. Queixo por riba. Pero que queixo? Queixo arzullo. Queixo de arzúa para que se derreta A ver. cando este aí dentro do forno. O queixo de arzúa vai baixando, así, vai se derretendo, que gusto. Iba a relar, pero mira, case... No, mellor cachiños, para que se vayan Cachiños, derretendo. verdad? Eu creo que a Catuxa lle vai gustar máis así, Sí. Buf. Que auténtica... Canto máis se gusta o queixo, máis lle botas, como ti queiras. No, sí. Eu botaría só queixo. Tes Bueno. dous tipos. Gusta cho en mental, O azul, Claro, é que iso azul. está guai, porque, por exemplo, estes bocatas quedalle moi ben mesturarlle queixos, non? Claro. Si tes un San Simón que tamén se derrete. O azul mellor é forte para os nenos. No, o azul non, pero un San Pero Simón. un San Simón, un meu, cheddar... o Un cheddar, sí. o meu. Xulio, non estou falando contigo. Ti Pero o meu primeiro- San Simón. Ti primeiro aprende a comprar pan. Pero ese Desconxela aí, desconxela. Pois ben aquí, primeiro Este- aprende a comprar pan. de gasolinera. E encima asustouse, porque veu claro, viu que tiña aquí esta muller e asustouse. Sí, pero mira, é mira o que normal. teño eu. É normal que se Mira o que asuste, teño non eu. pasa nada. Buah. Atención, chourizo maiores, chourizo maiores. Chourizo.
É que Xulio non me dixo que Catuxa ia pedir a xamón. Eu non sabía. Ai, Dios mío. Entón, collín chourizo. Se chego a saber... Está perdidísimo, Xulio. Está perdidísimo, Xulio. E creo que chegou o momento de chamar Claro, porque estou perdido. a nosa convidada do día de hoxe. Recibimos, atención, xente de Carballo, cun fortísimo aplauso a Catuxa! Vamos alá! Ven por aquí, Catuxa. Choca, choca. A ver, salta aquí. Opa, moi ben. Que tal, como estás, Catuxa? Bien. Estás ben? Ves de Carballo, non? Sí. Bueno, que viñaches con toda a xente esa que está aí. Sí. Pois mira, vas vir conmigo agora, mira, están aí as túas compañeiras, vas vir conmigo agora, aquí a Xunta Lucía, e vas alucinar co bocata o panini que che vai preparar, vale? Veña, vente comigo, vamos por aquí. Arrímate, voume poñer contigo así un pouco. Hola, Catu. Hola. Como estás? Bien. Gusta o chourizo? Sí. Teño que ter collido xamón. Non, malo será, vai estar rico. Claro, é que os nenos sempre din a verdade, eso é así. Pero gusta a fresa? A frase gusta, o amorodo. Non che gusta o amorodo? En serio? Ai, mi má, estou perdidiña, ose. De verdad. Bueno, parecía que Xulio estaba defenestrado e ao final... A min de fenestras me ti só. E ao final... Bueno, Catuxa, ti aquí tens que decir a verdade, Ti di toda a verdade. O que che gusta, o que non che gusta. O chocolate gusta-che? Sí. Bueno, vale, o chocolate polo menos gusta. Non pasa nada, non pasa nada. Vale, vale. Bueno. A ver, este bocadillo leva chourizo, tomate, queixo, leva ovo. Ovo gusta-che? Sí. Bueno, Bueno. menos mal tamén. E pan gusta-che? Hombre. Sí ou non? Sí. Ah, que iba a decir eu, se non lle gusta o pan tamén. Bueno, vai ir ao forno iso, non? Vamos ao forno. Moi ben, pois a ver, Catuxa, bótate para atrás comigo, vente por aquí, pim, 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 pim. Vamos meter no forno o pan. Canto tempo? Ah, vale, dar 10 minutiños. 10 minutiños. 10, 12. A canta temperatura. 180, para que se faga ben ovo. Moi ben, pois imos con Xulio. Ven por aquí, tira. Tira por aí, tira por aí, tira por aí, tira por Hola, aí. Catuxa. Tira. Vou Ponte botar isto aquí para que non Arrímate nos aquí, queime. arrímate aquí. Ai. A ver, Xulio. Mira, Contanos a Catuxa máis Catuxa, a mí. vouche facer un panini de xamón con queixo, vale? Gustache o Gustache xamón, o tomate? Sí. E o queixo tamén? O tomate gusta? Tamén. Bueno, gustalle todo, De Xulio gustalle moi todo. ben, de momento vamos ben. Mira, este pan estaba congelado, pero eu fixenlle un truquiño no microondas, marquei un poquinho na plancha, que mira que corten máis rico, un poquinho de manteiga, e agora vamos a botar un poquinho de tomate. Eso vai estar bo, Sí. Sí, gustache. E vámolo, voulle botar un queixiño afumado para que lle dé un toquiño así diferente, vale? Un San Simón. Gusta o queixo San Simón? No. Pero escoita, temos a posibilidade de non lle botar. Queres que non lle bote? Mira, voulle botar solo a dous, vale? No, Así teño todo que se votar porque ten que probar tal como tiñes pensado ti. Non fagas trampas agora, Non fagas trampas. Xa veremos o que fago, verdad, Catuxa? Cada vez máis Sí. Catuxa despois vai poder escoller. Voulle Vai decir probar. que el en min non manda, No, xa, Mandas xa. ti, vale? Mira unha cousiña, Catuxa, vouche preguntar unha cousa. Despois de ver os dous bocatas, cal crees que che vai gustar máis a ti? Non sei. Non sabes? Vendos, solo, vendos non sabes. O de Xulio. O de Moitas gracias, Xulio. Catuxa, moitas gracias. Bueno, pois mini punto para Xulio. Mira, este voulle poñer menos, vale? Bótalle menos queixo, sí, Ala, bótalle menos ese ten pouco, vale? Voulle pedir a Catuxa que se vaya a sentar ali naquela cadeira que hai por aí detrás, vale? Despois chamámoste. Vale? Un aplauso para Catuxa que está con nós, que ven de Carballo. Bueno, Ai. boa Xulio forma. Mato, vamos ao forno. Ao forno. Veña, imos ao forno con Xulio Mato. Mete aí. Ui, canto fume. Canto tempo? Nada, 10 minutiños que se nos gratine un poquinho o queixo, vale? 10 minutiños. Vale, 10 minutiños e despois a ver como se vai gratinando. Mentras tanto, contámoslle cousiñas a Galicia, porque da bela Italia saíron os romanos, que lle digan a Asteris, a radio que inventou Marconi e os primeiros xornais modernos. Pero hoxe lembramos a terra da bota alta por motivos ben diferentes, sí. Italia regaloulle ao mundo enteiro pasta, pizza e tamén paninis. Unha sorte de bocadillos con todo que empezaron a facerse moi famosos nos anos 60 e 70. Os máis típicos son os que levan salami, xamón, queixo ou mortadela, pero a verdade é que non hai normas. Os panines só piden un pan que vos guste, non como o de Xulio, é un recheo xeitoso. Case sempre van ao forno, pero tamén poden ser á prancha ou de air fryer, que está agora moi de moda. E sí, poden ser abertos ou pechados, grandes ou pequenos, pero sempre, sempre son unha boa idea. Sobre todo, chairenos na casa ou aquí no plató. Probade as nosas propostas e deixade resolta a comida, merenda ou cea. Nun momento xa nos contaredes, como sempre, en @a voltas co prato. Aí irán pouco a pouco subíndose as receitas. A ver, Lucía, que empezou así e agora vai así. A ver, segundo panini de Lucía. Segundo panini de Lucía.
Este é o 12, a ver se o arranxo. Ai, Lucía, ti crees que só co 12 serás quen de conquistar o padal de Catuxa? A ver, el solo ten un panini, Xa, bueno, é verdad. Claro, el ten o máis fácil, non? Sí. El ten o máis fácil porque ao final, se lle gusta un, xa está. Non lle gusta o San Simón, Bueno, xa, non lle gusta o San Simón. Pareceme que Catuxa é moi exixente. Sí, sí, é Vai exigente, estar é exigente. difícil. Bueno, entendo que vas facer un bocata moi doce e para iso mesturaches queixo crema, Queixo crema e un pouco de mermelada de amorodo. Moi ben, justo o que dixo que non lle gustaba, perfecto. Justamente. Vas ben, vas ben. Oxe, botar unha gota Vale. de vainilla, a ver se así A ver se lle quitas, pensamos. a ver se lle quita o sabor a amorodo. Vale, vale. Vale, pero isto, por exemplo, a min fliparíame, A min fliparíame porque me encanta o amorodo, encanta o queixo, encanta a vainilla. Para min sería, vamos, A espectacular. ver, esta mestura está moi boa. Sí, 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 eso seguro. E o Eso queixo seguro. gustalle. Claro. É moi fácil de facer. Sí, sí, sí. E ademais, estou vendo unha cousa super interesante que é que ten aí a nosa querida Lucía pan Brioche, brioche un pan doce. con bebidas de chocolate. Sí. Xa, eso é garantía de éxito, Están o vendo os nenos e todos. Ese pan, sí. Ese pan poderelo comer despois. Mira, están moi atentos e atentas, Gústame que estean así. Mira, que bebidas de chocolate. Oh, que maravilla. Bueno, entón, Vamos ver como está. o pan, pasáchelo con un pouquiño de manteiga, non? Sí. Un pouquiño de manteiga pola tixola. Un chin de nada, porque este pan xa leva manteiga e leva leite. Sí, sí, xa leva bastante. Sí. Vale. Entón, na manga pasteleira entendo que vas encher, non? Sí. Vale. E o Esto, teu- a ver, esto non fai falta, podes untar con Sí, sí, normal, pode untar unha normal. culler. E teño unha pregunta. Este non o pasas polo forno? Dalle outra vez, por favor, ao helicóptero ese. É para que perda o aire ou para que vai... Mira, dai. Mira, sí, é moi... E non vai salir jugando. Aí está. Queres probar? No, que tiro. Entón, iso falo simplemente para que baixe, non? Sí. Pero está guai, é unha boa técnica. Non é coña, dicho Lucía. Vale. A ver, veña, imos encher Veña. este pan. Vamos alá. Que senón non seguimos o programa. Eso é. Vale. Entendo que o teu non vai pasar polo forno, non? No, este non vai pasar Claro. polo forno. Vale. Este vai ser bocata, pois máis... Bueno, doce é máis tradicional, máis parecido a unha torta, digamos. Bueno, está quentiño. Guau. Vamos a ver. Ai. Si precisas máis tempo, doucho, Ti pide, Buah. A salsa esa, bueno, crema, non sei se salsa ou crema, queixo, crema, marmelada de amorodos e un chisco de vainilla. Teño as papilas gustativas agora aplaudindo, sabes? Teño as papilas gustativas. Tiriri, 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 Bailando a muñeira. tiriri, tiriri, tiriri. Sí. Moi ben. Bueno, pois xa sabemos que é o que vai levar cañotas hoxe para a casa. É verdad? E agora vamos a botarlle un pouco de froita, o gusto, indexadamente. É que porque incide no error. Incido. Ela gustalle incidir no Porque error. a partir de hoxe a Catuxa vanlle gustar os amorodos. Vale, pois sí. Agardemos que sí. Vamos a deixar cortando o morodo e imos con Xulio que xa está. Arriba. A ver si brazos, arriba, sigue, brazos. Ahí está. Dios, que maneira de bailar ten esta xente de Carballo. E así dá gusto. Un aplauso para vos. Dádemos un aplauso que mereces. Que gusto. A ver, Es un animador bárbaro, a salsa... É iso que teño que lidiar contigo. Sí. Imagina. A ver, as salsas. Bueno, mira, salsa. Deixeche aquí unha poquinha sin triturar para que vexas. Mira, mayonesa, un poquinho de encurtido, Sí, ben. Ti tamén vas ben. ovo, Ti e tamén todo vas. eso trituradiño. Aceitunas, vale? Súper rica e súper sabedeira, vale? A min encántame. Vale, salsa express, barbacoa. Vale. Ketchup, salsa de soya e mel. A min vai me gustar, A ti xa sei que che vai Ti gustar. podes estar tranquilo, a min vai me gustar. No, estou tranquilo. Isto pos nenos... Sí, home, sí, xa verás como sí. O sea, Mira, en un poquinho Galicia de eu sei mel. que vai gustar. Un poquinho de mel.
Mira, temos un público hoxe que son super gourmets, porque están dicindo, eu quitaríalle, eu puñeríalle, eu En quitaríalle... serio? É verdad, mira, Sí ou non? unha rapada. Ah, que sí, ah, que sí. sí. Eu puñeríalle, eu quitaríalle. Eu Sí, sí, quitaría, sí. para min sobra isto, para min falta isto. Sí, sí. Dixeron non se queda o presentador. Moi ben, moi ben. Bueno, pues mira, un poquinho de mel, un poquinho de salsa de soya, ¿vale? Eso vamos a potenciar o que máis nos guste a nós. Nos gusta Unha máis salado. barbacoa express. Eso, ¿eh? E con esto vamos a ter un toque. Vamos a mirar ahora se necesita aumentar ya algo. Vale, Proba, vale, se vale. queres. moi ben. Vale, vale, pero espera, déxeme soltar antes de nada a pregunta de concurso. Señoras, señores, que dúas salsas utiliza o fai Xulio para os seus paninis no día de hoxe? Tártara e barbacoa. Tártara e barbacoa. Buscamos as dúas salsas que fai Xulio. Tártara e barbacoa. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euros en xogo. Os do público non podedes chamar, eh? Vos non podedes chamar para ganar os cartos, que xa vos vexo. Estás moi listo. Proba a ver que te parece. Vamos probar a salsa de Xulio. 3 ingredientes, 0,2, ¿eh? 0,2. Ai. ¿Verdad? É unha barbacoa super rápida. Fixeron así toda... Sí, Sabes? sí. Eso é unha espabilación. Sí. Eso é unha espabilación de paladar. Ai, pois espabiloume de cheo, eh? Bueno, eu teño que... Sí, sí. Este está, Ah, ¿eh? que Este maravilla. está. Sacámoslo o panini. Sí. Veña. Eu sí. Mira. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. Un aplauso Ahora- para don Xulio Mato. Sí. Aí está. E todas as rapadas que están por aquí ao noso carón, as máis cativas, abriu Xulio Forno e fixeron oh. Arrecende, Porque- ¿verdad? Arrecende ben, a que sí. Ole, ole, ole ben, ole ben. Oita, cuidado. Casi me levo ao pé. Este arma mata. Casi me levo ao pé por diante. Ai, Dios mío. Estás ben, non? Non Si seas estou ben, exagerado. non me caeu. Non me caeu, non me Non caeu. seas exagerado. Moi ben, moi ben. Bueno, vamos a repartir cartiños. Fabio Imos a Miñeres. Pontevedra. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, caniotas. Como estás? Moi ben, e vos tamén xa vos vexo que estades a base de bien. Bueno, sí, nós non temos queixa ningunha, non temos queixa ningunha. Mira, a ti, o tema este das salsas de Xulio, que unha sexa tártara, outra sexa barbacoa, gustache ou non? Home, como non me vai a gustar? Vai que vos, Hombre, paninis, di que años sí. de moitas clases, e iso é unha maravilla. Vale, vale, vale. Por mira, aí che vai a pregunta, precisamente. Cales son as dúas salsas que fai Xulio Mato? Salsa tártara e salsa de soya. É que cho acabo... Dixo de soia, eh? Dixo de soia. Claro. No, de soia non. No, de soya non. Salsa tártara e a outra como é? Esta vermella. E a vermella é salsa de soya. No. É que Como é? exactamente de soia, Carmen, non é. Donde facemos o churrasco no verán? Na Na barbacoa! Vale. Moi ben, un aplauso. Vamos a dar un aplauso, Estuveches ben porque lle fixeses na. Gracias. Como me gusta. Moitas grazas por chamar, Carmen, un pico grande. Igualmente, gracias, chicos. Chao. Boa tarde, Diego. Chao. Bueno, aquí está guai poñer música hoxe porque levántanse todos os rapazes e os rapaces a bailar. Así dá gusto, así dá gusto. Mira, Que fas ca botella? unha botella recauchutada, vale? Recauchutada. Mira, vamos a reciclar. Vale. Un buratiño no tapón, vale? Sí. Mira, vamos a botar un poquinho desta salsa así por riba. Ajá. Está moi bonito, Vamos a botar Vale, un vale. poquinho e despois rematamos con esta outra. Botas ya por riba. Vale. Pues marcho con Lucía mientras estoy remando. Mira, que ven. Vamos con Lucía. Panadero con el pan. Atención. Panadero con el pan. Creo que nos vai soltar unha bomba. Lucía, unha bomba en directo. Mira. Sabedes que é isto? Mira. Non sabedes que é isto, non tedes nin idea. Xa están Mira como estaupando, son, mira Están como son. escalando. Mira como son. Dalle aí. Xa cheiran. Oh, como ulen. Oh, que maravilla. Sabes o que é? Galicia? Dillo. Petacetas. Petacetas neste panini 12. Isto vai ser unha... Aí va, Da, outras. Agárrate. Outras. Aí va. Xa dixen que era unha bomba. Mira. Botounos todos por riba. Espectacular, eh? Imos ver que opina Catuxe. Veña, imos falar co público do A Voltas co Prato. Arrancamos palo. Veña. Ahora, un aplauso. Onde está Catuxe? Ah, non había. Pumba.
A ver, Catuxa, vas-te levantar e vas vir probar conmigo, vale? Vale. Estás preparada? Sí. Pois veña, levántate, camiña cara ali. Un aplauso para Catuxa. Mira. Espera. Xulio, remataches? Sí. Queres decir algo? O 12 non é bo. Hai que comer moito 12. Que che parece a ti, Catuxa? De momento. Non sabes? Xa veremos. Con Va, mucho proba. verde. Proba. Con moito verde, dixo. Con moito verde. Bueno, a túa ten menos, vale? Quítalle o verde, quítalle o Ah, verde. non dou. Veña, un aplauso para o fantástico panini de Xulio Mato. Imos para lá, veña, vamos por aquí. Hop. Non lle poñas verde, Lucía. Ai, Ui, a ver, Lucía. Catuxa, que se parece este? Una pizza. Unha pizza, bueno. aí É vai. un panini, é parecido a unha pizza. E aquel que é 12, que che parece? Muy rico. Moi rico, dixo. Moi rico, dixo. Bueno, vale. Vou pedir tamén un fortísimo aplauso para a nosa porque están queridísima Lucía Vázquez. Un aplauso para ela. Ven por aquí. Ponte aquí. Ponte aí. Bueno, hoxe demos ideas maravillosas e hoxe temos unha convidada moi exixente, Catuxa de Carballo. Cando queiras, podes empezar a probar todo. Tens que probar todo, Un bocadiño de cada, vale? Pero tens que probar todo. Eu se queres corto Así que un vai axudar Xulio e eu, mentras tanto, vou repartir Cortoche dali. cartiños. Que pan emprega Lucía para o seu panini 12? Digo, así. Brioche. Vamos rápido. Repite? Brioche. Pero coa pronuncia boa. Non sei. Brioche. Así, brioche. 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 664, 664 48, 48 34, 34 19. 19. Veña, imos alá. Carmen de Ames, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben. Pois veña, por 50 euriños, que pan emprega Lucía para o seu panini 12? Brioche. Moi ben! 50 euros, un aplauso para Carmen de Ames, que leva 50 euriños. Aí está. Carmen, un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Igualmente. Veña, chao. 50 euriños que van para Ames, para Carmen. Que? Pagáchelo malo ou non? Digo eu, porque como Catuxa iba... Está moi complicado. Está complicado, Además, Xulio agora está axudando, sabes, para... Pero eu teño claro que Catuxa vai Saltou a ser petaceta. susta. Vai ser Dixe susta. petaceta. Saltoulle da boca a petaceta. Saltoulle da boca. Está probando as 4 propostas dos cociñeiros, Catuxa. Uf. Como estás, Catuxa? Probaches todo xa. Está saltando, verdad? Está saltando. Mirade a cara, Catuxa. Bueno, recordamos a xente da casa que todas as propostas van estar nas nosas redes sociais en @voltascoprato, mentres Catuxa intenta tragar ese bocado que lle está... Estálle estourando. Bueno, Catuxa, bebe auga, bebe. Bueno, Catuxa, mira unha cousiña. Agora vou coller as mans dos cociñeiros de Lucía máis de Xulio e ti tesme que dicir o gañador do programa. Vale, voucho preguntar. Atención. Catuxa de Carballo. Pero aún no probé este. Non probaches? No, pero a ver que con máis, ese ou este. Vale, pois tens que escoller un dos dous que probaches, vale? ¿Lo puedo probar ese? Sí, pero ahora, próbalo ahora, cando acaba o programa. Vamos alá. Catuxa, despois de probar os dous paninis, quen gaña o a voltas co prato dos paninis? Pois estaban os dous moi ricos, pero... Lucía, Xulio, Lucía... Xulio. ¡Xulio Mato! ¡Ahí está! Eu pensaba que non, pensei que che O gustaban gañador as dos paninis. Elevaba, salsa tártara e barbacoa. Mira, queres dicirlle algo á xente da casa? Queres dicirlle adeus? Decimoslle adeus xuntos, dille así. Adeus, vémonos mañán con máis receitas. No voltas co prato a Televisión de Galicia. Chao. Pequerrechos, vide pa aquí. Vide, vamos. Ale, por diante da cámara, por diante da cámara.